O que lle trasladei aos membros do Comité de Dirección é que non recibín ningunha explicación do vicepresidente Chaves, senón o máis puro silencio frente a esa petición de explicacións. Non foi capaz de explicarme esa actitude, máis que decir que entra dentro das competencias do Goberno de España, e, dende logo, ningunha actitude que denotara a máis mínima intención de negociar, a máis mínima intención de sentarse a falar coa Xunta de Galicia respecto das razóns que lle poden levar a tomar esa decisión e respecto da intención de falar as cousas e intentar chegar a un acordo. Lle manifestei tamén ali a diferencia que había entre a actitude que está demostrando o Goberno de España e a actitude que demostrou a Xunta de Galicia respecto ao FROB, donde, ao considerar que era inconstitucional, ofrecimos e entablamos negociación. Tampouco se dixo nada deso, se dixo que eran cousas diferentes. Non son cousas diferentes en absoluto. Eu creo que, como se expresei onte, como se trasladei aos membros do Comité de Dirección, quedaron perfectamente retratadas dúas administracións, unha que quere negociar e acadar acordos para o futuro, e outra que non ten ninguna intención de negociar, e parece que a través do Goberno de España e da maquinaria política que ten nas súas mans o Goberno de España, parece que a decisión está tomada de poñer o futuro financiero de Galicia, o futuro das súas caixas, nas mans de Ferraz, nas mans do Partido Socialista, nas mans de todo aquilo que non ten que ver co sistema hereditario dos galegos. Iso é o que topamos onte. Volvemos e volveremos a falar no Comité de Dirección da necesidade de seguir facendo chamamentos á negociación, da necesidade de seguir denunciando a actitud amosada ata o día de hoxe de non querer falar, de non querer dar explicacións, e da necesidade de que o Goberno de España recapacite e antes do ver. Pero a día de hoxe hai que felicitar o representante do Partido Socialista en Galicia se é que o seu obxectivo, que eu penso, ou pensamos no Partido Popular de Galicia, que dende logo é utilizar o futuro financiero de Galicia en proveito electoral ou intentando sacar réditos electorais a favor do seu partido. Como non pode ser así, o Partido Popular de Galicia se vai implicar, quere tomar iniciativa política, quere pedir o apoio dos restantes grupos parlamentarios, incluído do Partido Socialista de Galicia, dos diputados no Parlamento, para que se dan conta de que aquí está en xogo moitísimo máis que o interés dun partido, e que se poñan todos do lado da Xunta de Galicia, que neste caso é o lado do sentir maioritario dos galegos que defenden o futuro financiero das súas caixas e o futuro financiero de Galicia. Iso que vamos a falar no Comité de Dirección respecto deste tema é o que llevamos a decir, dende logo, que considera o Partido Popular de Galicia, é que se a intención con esta cerrazón que non ten ninguna explicación, dende logo eu non obtín ali, non obtivemos representantes da Xunta de Galicia nesa comisión bilateral, se con esta actitude de cerrazón sin explicacións respecto ao autogoberno de Galicia, o que queren é tapar a súa actitude respecto a non negociar respecto ao futuro financiero de Galicia, hai que dicirlles que unha cousa non tapa a outra, sino todo o contrario. Unha actitude aínda fai máis evidente a outra, e ao final as dúas se xuntan para mostrar unha actitude inexplicable do Goberno de España hacia a Xunta de Galicia, que evidentemente está ocultando motivos políticos que son difíciles de ocultar porque se fan evidentes, pero a mensaxe que lle lanzaremos dentro do Partido Popular de Galicia é que estaremos unidos, como estamos sempre en todo, e especialmente nas cuestións fundamentais que atañen a Galicia, para implicarnos, e que toparán un Partido Popular de Galicia en frente, que non lles vai permitir que utilicen a maquinaria do Estado en beneficio do Partido Socialista, e que vai facer todo o posible para transmitirlle aos galegos e ás galegas unha maniobra que é intolerable e que, dende logo, se consumase, implicaría comprometer moi seriamente o noso desenvolvemento futuro dos galegos e das galegas.